Eras unha vez un boi moi tolo que non lle pasaba nada, pero un día que se estropecía con unha piedra. rompeu as patas. Foi ao veterinario e o veterinario púxolle as patas de ferro. Pois coñeceu unha vaca e enamoráronse. Amarelo. Casaron nunha igrexa. E tuvo un becerro moi bonito. E foron felices en Vilamarín. Chámame Alexandre, teño 6 anos, vivo en Torlavida. Chámame Lorena, teño 9 anos e vivo en Moruxo. Nome Zaira e teño 4 anos e vivo en Fondo de Vila. Chamo Muxía, teño 12 anos e vivo en Moruxo. Outro ano, en Ourense. Chámome Sandra, teño 9 anos e vivo en Vilamarín. Chámome Eva e teño 8 anos e vivo en Carpeo. Chámome Luz, teño 10 anos e vivo en Vilamarín. Tengo 6 anos, vivo en Vilamarín. Chámome Muxía, teño 9 anos e vivo en Carballiño. Chámome Diego, teño 8 anos e vivo en Cambeo. Chámome Sara, teño 7 anos e vivo en Ourense. Chámame Uxía, teño 7 anos e vivo en Ourense.